Sesión ordinaria do Pleno da Corporación, mércores 31 de agosto de 2016. O primeiro punto do orden do día é a aprobación se procede do borrador da ata da sesión anterior. La secretaria se me ha solicitado que os pida disculpas por no estar al mes de julio, que ya todos conocéis las circunstancias personales y que vendrá la próxima. Pero en relación a eso, a votar. Procedemos a votación. Votos a favor. La de julio no, está sin hacer. Ah, de julio. Si queréis la dejamos para el próximo. El segundo punto del orden del día es el sorteo de membros das mesas electorais para as eleccións ao Parlamento de Galicia que se celebrarán o 25 de setembro de 2016. Sí, esto acaba de ser el primero. Después hacemos una siempre. Sí. ¿Preferís por correo electrónico? Por lo pasa. El listado. Sí. Sí. O punto número 3 do orden do día é a aprobación se procede das contas anuais do ano 2015. En relación a la cuenta general de 2015, damos cuenta que tuvo una exposición, no presentándose en alguna alegación que se perdió, que hace la aprobación definitiva de las mismas. Procedemos a aprobación. Votos a favor. O punto número 4 é a aprobación se procede do expurgo na rede de bibliotecas municipais. Consta un listado y un informe del Departamento Gestor para el expurgo de determinados libros que carecen de utilidad o que están obsoletos y una propuesta para su entrega al público que quiera. Procedemos a votación. Votos a favor. Ben. No punto 5, asuntos de urxencia, hai 3 mocións. Se vos parece ben, debatimos como dúas mocións son sobre o mesmo punto, as debatimos conjuntamente e despois debatimos a moción presentada polo PSOE sobre o río Bolaños. Se estades de acordo. Primeiro vamos a votar a de Silvia, a de Obenega. Las que son relacionadas. Sí, aquí está a chave, sí. Los que que votar primero la urgencia. En el momento de la exposición, os agradezco si hacéis mención a voto. Procedemos entonces a votación de urxencia. Votos a favor de urxencia. Vamos, exposición de voto. Espero que lo hagáis. Bueno.
Sí. Vale. Entonces, empezaste, Silvia. Sí, eu creo que xa todos sabemos máis ou menos do que estamos falando. O día 22 deste mes houve un incendio nunha finca colindante á pista de Chave na que xoga o equipo de Pastoriza. Bueno, eu creo que é urgente que se debata este tema, pois porque non poden evidentemente facer uso desa instalación que xa recuperaran eles no seu momento, sen axuda do Concello, e polo tanto creo que merece ser en ese caso debatida aquí, porque produciuse a cuestión, como, vamos, quero dicir, foi un incendio e non hai outra forma de debater estes temas na sesión plenaria, non? Polo tanto, a moción fai un pouco mención a ese incendio, e os acordos do que falan é da posibilidade de facer unha valoración por parte do Goberno Municipal dos danos ocasionados e de habilitar unha partida para recuperar a pista, unha instalación nestes momentos, porque vai tamén supoño que empezar a competición. Ao mesmo tempo tamén fala de outra cuestión que nos parece importante e que non aborda, que se nos entregou agora do PSOE. Os incendios evidentemente prodúcense cando hai tempo seco, cando hai chuvia e tal, pero creo que tamén hai un problema importante neste concello e en moitos outros, que é a vixiancia e o control, ou a falta de vixiancia e a falta de control que se exerce sobre determinadas fincas que non están en bo estado. E sobre todo naquelas, ainda que se debería de exercer en todas, e deberíase concienciar a poboación de que ten que limpar as fincas e os montes dos que son propietarios e propietarias, aquelas fincas que están próximas ás vivendas. Non é curioso tamén que este día ardeu isto e o outro día estaba o trator limpándolo. Quero dicir, que eu creo que ese tipo de cuestións habería que sensibilizar tamén un pouco a xente de que ten que ter limpo, porque iso ten consecuencias importantes. Evidentemente, o tempo está seco, podense provocar incendios intencionados ou non, que non sei cal é a circunstancia neste concreto, pero evidentemente, se todo estuvera limpo, seguramente a afectación sería menor, e afortunadamente tamén é certo que se actuou dilixentemente e a cousa non pasou a máis. Entón, o que se pide aí tamén é adoptar o compromiso por parte do Departamento de Medio Ambiente en que se faga unha campaña de información e sensibilización para manter limpos, sobre todo, os contornos, todo, pero, bueno, en especial os contornos habitados polas implicacións que ten a respecto das persoas. Por lo tanto, bueno, un pouco o que se pide. Logo, se queredes, bueno, podemos entrar a debater. Eu non sei, e gustaríame cando explicarades a moción que presentou agora o propio PP, que falamos de todo un pouco, tamén se nos puido dar por tempo para poder falarlo, e en todo caso, porque aquí moitas veces dixemos eso a oposición, que entregamos as cousas así no momento. Eu creo que se nos puido ter dito, evidentemente, tamén para saber cal é a opinión da xente que fai uso desta instalación, que non o sabemos. Eu sí que falei con eles antes de presentar a moción do Regal, e estaríamos saber tamén un pouco cal é a súa visión da cuestión. Sí, bueno, gracias. Ben, un pouco reiterando o que decía a compañeira do BNG, evidentemente tiñamos con tempo a moción presentada polos compañeros do Bloque Nacionalista Galego e estábamos totalmente de acordo cos dous puntos de acordo que se propoñen, e, como decía Silvia, tamén nos gustaría, a raíz da moción que presentan vostedes, e que tamén podemos estar de acordo en algún dos puntos do acordo, como decía Silvia, saber se vostedes falaron cos membros da Peña de Chave e cal é a súa postura sobre a posible nova ubicación desta infraestructura deportiva. Moitas gracias. Ben, nós non presentamos moción, presentamos un rogo precisamente con este mismo motivo, máis que nada, incidindo na necesidade de colaborar co Clube de Chave, que xa fixo un esforzo importante para rehabilitar de maneira persoal unha instalación que existía e que estaba en desuso, e, polo tanto, eu creo que procedería e procede
que sexa o propio Clube de Chave, a asociación que fai un poquinho pois o uso desta infraestructura, que foran eles os que dixeran o que queren e como queren. De feito, voto en falta que se nos comunicara por parte do goberno municipal pois se mantivo algunha reunión con eles, se chegou a algún tipo de acordo para traer pois esta moción ao Concello, na cual fala pois de un futurible que pode estar ben, pero ao mesmo tempo deixa sine die a este clube sin instalacións. Non sabemos ata cando pode estar en proceso de construcción esta zona de campo de fútbol como o que tenha preparado o Concello que vai facer. Por lo tanto, non sei se será oportuno poder deixar o Clube de Chave sin infraestructura durante anos. Eu creo que voto en falta, de feito, que o grupo de goberno, como en outras ocasións, nos chamara a falar do tema, que chamara a asociación do Clube de Chave que leva a cabo as súas actividades ali, e poder chegar a un acordo precisamente con eles que son realmente afectados. Por outra parte, está totalmente de acordo coa parte que plantexa Silvia da limpeza das fincas, algo que xa está contemplado nas nosas ordenanzas, pero que en moitos casos somos demasiado tibios a hora de explicarle e facerle entender aos veciños que é unha obligación de cada propietario ter limpa a súa propiedade precisamente para evitar este tipo de desgracias que acaban sucedendo e que despois nos acaban preocupando a todos. Eu creo que é interesante o de Silvia, é interesante, en algún caso xa fomos ao Departamento de Medio Ambiente a falar cos técnicos para que levaran a cabo limpeza de moitas fincas que non se levan a cabo, e tampouco o Concello ou non o fai, ou tarda moito en mandar as obrigacións pertinentes para que leven a cabo esa limpieza, incluso coa motivación e coa propia amenaza do Concello de que en caso de que non o fagan teria que facer o Concello pasar a minuta desa limpieza. Eu creo que é interesante e importante ter as fincas limpias e logo, por suposto, neso xa vexo que empeza a haber xente do Clube de Chave. Gustaríame que se falara con eles se eles están de acordo, posto que eu non sei se falou con eles, se esta moción que trae o Partido Popular pois é algo pactado con eles. Bueno, en primeiro lugar, dende o Grupo Municipal do Partido Popular queremos mostrar todo o noso apoio e solidariedade aos membros do equipo de Chave de Pastoriza polo incendio producido nas súas instalacións o 22 do mes de agosto. Entendemos que o Concello de Arteixo é un concello que demostrou o apoio e compromiso aos equipos e entidades que realizan as actividades de xogo da Chave. Na anterior legislatura construíronse as seguintes pistas da chave do noso concello: a pista da chave de Meicende, a pista da chave de Suevos, a pista da chave de Rañogre e a pista da chave de Arteixo, construíndose, sobre todo, instalacións novas que melloran e facilitan o desenvolvemento desta actividade tan implantada, sobre todo na zona norte do noso concello. Tamén estás a tramitar o convenio de cesión dun terreo na poboación de Borroa coa cesión dese espacio por parte da refinería Repsol para construir a nova pista da chave de Borroa. Así mesmo, estáse desenvolvendo o proxecto de construcción dun equipamento deportivo moi importante na poboación de Pastoriza, ademais xusto onde están ubicadas as instalacións da chave de Pastoriza, e que levará a construcción dunha nova infraestructura moi importante e demandada que é o campo de fútbol de Pastoriza. Entendemos que este é o espacio ideal tamén para construir unha nova instalación da pista da chave cunhas novas instalacións de acordo cas semellantes a anteriores mencionadas, unha instalación quizá máis completa semellantes que se están construindo. E por todos estes motivos, o Grupo Municipal do PP de Arteixo solicita ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos, que entendemos que ademais son acordos importantes. Solicitamos a todos os membros da Corporación Municipal de Arteixo apoiar a construcción dunha nova instalación de pista de chave Pastoriza nos terrenos da nova instalación deportiva. É dicir, entendemos que pode haber unha posibilidade de ubicar na próxima construcción do campo de fútbol de Pastoriza. Como chegou Pablo, bons días, pois eso. Sí. Bueno, está tamén motivada a urxencia a presentación das mocións en ese sentido por a situación do incendio acometido no
nas instalacións da pista de Chave Pastoriza. Por acabar. Mira, o Partido Popular presenta esta moción, solicita a todos os membros da Corporación Municipal de Arteixo apoiar a construción dunha nova instalación da pista de Chave en Pastoriza nos terreos da nova infraestructura deportiva ao campo de fútbol. Entendemos que ali sí que é a ubicación idónea para facelo. E segundo, apoiar o equipo de Chave de Pastoriza dentro das liñas de subvencións a entidades deportivas para solicitar a correspondente subvención para axudar a reparación da actual pista. E terceiro, poñer a disposición dos membros do equipo da Chave de Pastoriza de maneira provisional e mentre non se construa a nova instalación a posibilidade de usar calqueira das pistas da Chave en coordinación cos demais equipos da Chave. Nos entendemos que a moción presentada polo BNG ten un problema porque un dos seus puntos solicita o Goberno local comprométese a facer unha valoración dos danos a habilitar de xeito urxente unha partida orzamentaria para recuperar a pista da Chave Pastoriza. Aquí o problema principal que está que son terrenos privados. Entón, como sabedes, non é, vamos a decir, correcto ou legal facer, neste caso, unha partida orzamentaria propia para recuperar unhas instalacións dunha entidade, neste caso, privada. Entendemos que a liña de axuda que pode un pouco facer o Concello é a través de subvención, cunha subvención que soliciten de entidades deportivas se pode, en ese sentido, axudar para a reparación da pista, pero maiores temos outro problema engadido, que un pouco é que a construción do campo de fútbol conleva polo plan, en ese sentido, polo plan sectorial que se está facendo ali, conleva a desaparición dese terreno. Entón, entendemos que a mellor opción é xa planificar dentro da nova instalación do campo de fútbol unha instalación nova, acondicionada, con mellores equipamentos, de acorde cas parecidas cas que se fixeron en Meicende, en Suevos, en Arteixo, en Rañobre, a próxima que se vai facer tamén en Borroa. Entendemos que ante esta situación de situación provisional, se os membros do equipo da Chave necesitan un pouco seguir xogando nese campo, solicitarán unha subvención a deportes dentro das liñas de subvencións a entidades deportivas, que eu creo que non vai haber problema. A partir de aí, traballar de maneira conxunta para ubicar unha nova instalación en Pastoriza. O problema é que, tal como está presentada a moción, o Goberno local non pode habilitar unha partida orzamentaria nun terreo que, ademais, ten un problema de acreditación de titularidade, verdad? Non é público, non. Non é público. Nese sentido, está dentro dun plan de sectorización, nese sentido, de todas maneiras, como ali se vai facer a ampliación da rúa, porque a situación da pista da Chave está nun fora de ordenación, é dicir, cando se construa unha instalación do campo de fútbol, como necesitamos ampliar a carretera para facilitar o que o doble carril nesa zona, máis o que os aparcamentos, entendemos que o que habería que facer é nunha zoa ou nunha parte do campo de fútbol, ou sea no graderío, ou unha zona que este libre, facer unha instalación tipo Meicende ou tipo Suevos, que eu creo que é a mellor maneira. De maneira provisional, se a queredes reparar e despois solicitar a subvención se abrirá seguramente a partir do ano 2017, e se provisionalmente non queredes reparala, utilizar calqueira das 4 pistas que hai actualmente en funcionamento, que eu creo que tamén son instalacións. Meicende está moi próximo, Suevos está moi próximo, Rañobre está moi próximo. A nosa previsión é que facer a licitación da construcción do campo do fútbol no segundo semestre do ano que ven, co cual seguramente sería unha temporada na que teríades que ou reparades, ou nese sentido unha temporada que podería xogar nas outras pistas. O compromiso, se votamos todos a favor, é facer unha nova instalación ao lado do campo de fútbol, unha instalación nova e moderna, e provisionalmente, se o necesitades, solicitar a subvención para reparalas. Pero sí que temos que ser conscientes que a ubicación actual vai a desaparecer porque é necesario ampliar esa rúa, ao estar en fora de ordenación é complexo.
O terreno que dis que é público, ayer lo estábamos comentando, é unha zona de baldío, non? Que decíamos, Alberto. Sí, é unha zona que sempre está aí nun término, bueno, que non podemos acreditar tampouco a nosa propiedade, pero parroquiales, sí. Sí. Esa zona, históricamente, xa sabes que toda esa construcción se fixo ali no camiño, hai pues, esas diferencias de criterios, ao mellor cos propietarios, non? Que, bueno, que poden recoñecer que a propiedade non é a propiedade, bueno, pues, en ese sentido, a día de hoxe o Concello non ten a titularidade dese terreno. Ese é o problema. Pero, ainda que tivera a titularidade dese terreno ou estar fora de ordenación, pois é difícil, pois, en ese sentido, habilitar unha partida. Sí que poderíamos habilitar a través da liña de subvencións deportivas. A liña de subvencións deportivas sí que podría solicitar, pois, nese sentido, pois, unha axuda para reparar os desperfectos que hai. É verdade, en comparación, eu creo que vos coñecedes tamén a renovación das instalacións. Eu creo que esa instalación necesita unha renovación completa e, sobre todo, unha mellor infraestructura, como poden ser as de Meicende, Suevos, Pastoriza, non? E, bueno, nese sentido, pois, non é debate, senón... No, era ser unha pregunta. Sí, bueno, pedí. A parte do tema da subvención, que iso, nós pedimos máis unha axuda real de operarios, material, e iso ten que haber un concello. Pero non podemos, porque non é claro, como acreditamos a propiedade? De quen é titularidade esa pista? Se esta pista fora de titularidade municipal, pois inmediatamente estaría reparada, non? Se é titularidade privada ou non está acreditada a titularidade, entón o Concello non ten mecanismos legales para poder facelo. Que non habería ningún problema, porque o que decías, a cuantificación de danos non é tampouco importante. E nós pois, poderíamos habilitar por medio de operarios ou nese sentido por parte municipal, pero inda que nos o fagamos seguramente intervención, o primeiro que vai pedir é titularidade do terreo e titularidade da pista, ou ser, en este caso, dunha entidade privada ou de un clube e non ser de titularidade municipal, non o van a permitir. Outra cousa é que sí, que na liña de subvencións, como unha entidade, calquera entidade deportiva pode solicitala e poder un pouco prestala. De todas maneiras, Mariño, é un tema provisional, porque pensa que probablemente no segundo semestre seguiñen ali as actuacións para facer o campo de fútbol e necesitamos ampliar esa carretera para darlle os 2 carrís. Entón, eu creo que debemos traballar de maneira coordinada con vos para buscar unha ubicación correcta e aceitada dentro da instalación do campo de fútbol. Vale. Un segundo, Silvia, un segundo turno de intervencións. Bueno, o tema da titularidade dos terrenos, podíamos ter unha relación dos que se actuou aquí sen ser titularidade municipal e dos que se actúa ainda, quero decir, e con isto non estou dicindo que se cometa ninguna irregularidade ni moito menos, pero tamén hai unha forma máis rápida de facelo que é a través dunha subvención nominativa, sin esperar a liña de subvencións de entidades deportivas. Aquí danse habitualmente para cousas bastante menores en algúns casos, non? Digo, por actuar dun xeito máis áxil e urxente, porque non creo que sexa unha cantidade tampouco tan importante como trasladaron xa eles. Eu de todos os xeitos, visto que aquí non se tratou o tema que se está tratando agora aquí, eu propoño, si se quere, non teño ningún problema, retirar a moción, sempre cando vos tamén retiredes as vosas ou que digan eles o que se quere acordar, porque claro, é que vimos aquí con esta, quero dicir, non sei, o normal sería efectivamente que se tratara este tema coa xente que está ali facendo uso de todas estas instalacións ou que o pode facer e tratalo con detenimento, non? Como se podería botarles unha man, como non, que planificación hai. En todo caso, eu entendo que a disposición do resto de pistas, igual que o resto de infraestructuras deportivas e culturais e tal, todo o mundo que vive neste concello ten dereito, cando solicita, ponéndose de acordo cos demais, é dicir, a utilizar as outras instalacións que non son privadas, non son públicas, polo tanto, esa posibilidade xa tiña, non? Entón, eu non sei, vamos, eu digo como método de traballo, parecería máis normal coller as mocións, ter unha reunión con eles despois ou cando poidan e que digan eles o que se quere facer e traemos un compromiso ao próximo pleno. Pero que é un problema que tamén é
importante analizar que calquer tipo de subvención nominativa ten que garantir a execución da actividade durante 5 anos, verdad? Entón aquí estamos nunha situación complexa porque eles non van a poder manter a actividade no mesmo sitio en 5 anos porque vai estar construído o que é a urbanización e ampliación de rúas, co cual vemos que a única posibilidade que hai nese sentido é apoialos a través dunha subvención, bueno, a unha entidade deportiva, porque unha subvención nominativa para unha reparación ou para un campo que vai a estar como moito funcionando hasta o ano que ven, a partir de aí non se pode justificar. O sea, vai ser un tema de que se pode dar a subvención nominativa, pero despois se vai a pedir ou requerir que fagades esa actividade nese mismo sitio 5 anos. Entón, eso non vai poder ser, porque nos entendemos que eso, a hora que ven, se iniciarán o que os trámites de construción do campo de fútbol. Eu entendo que nese sentido as solucións, as aportacións que fai o Partido Popular nese sentido de apoiar a construción dunha nova instalación, eu creo que vamos a estar todos de acordo, unha nova instalación, de apoiar a entidade do Club de Chave con a subvención a través de deportes. En terceiro caso, é verdade que Silvia, vos tedes disposición como calquer club para solicitar nese sentido o que o uso de calquera das chivas das pistas de chave que hai. Hai 4 municipais e vai haber unha máis que a de Borroa. Entón creo que ao mellor de maneira provisional queredes estar ali xogando un tempo, nos parece correcto, podemos apoiar a través da línea de subvencións e pensar e planificar convosco a ubicación da nova pista e cando máis ou menos haxa o proxecto o período de transición entre que haxa que ampliar o que é a urbanización, pois xa solicitar ou que vos vayades a xogar a unha das instalacións que hai. Eu creo que son os 3 acordos que por unanimidade podemos retirar a moción, pero ao final vamos a chegar todos a esa conclusión, porque que non hai outra, a non ser que vos nos digades que entendedes que non queredes facer unha pista ali e preferides xogar algunhas das que hai, pero entendo que por ubicación, o mesmo que pasa co campo de fútbol, a xente por proximidade é o sitio aceitado, co cual eu creo que son 3 acordos que en ese sentido podemos apoiar todos por unanimidade. Pero sí que é verdade que a día de hoxe o ter o problema de acreditación da titularidade dos terreos non se pode facer unha subvención nominativa ou unha subvención directa. Ojalá que podemos falar por parte do Departamento de Urbanismo, poder nese sentido un pouco ver cal é a titularidade, pero entendemos que a día de hoxe nos creo que non o temos incorporado no inventario de bens nosos, porque iso históricamente ven dun baldío que había ali. Entón, a titularidade da propiedade non se sabe se é o propietario da vivienda ou en ese sentido teóricamente sería propietario de todos os vecinos. Pero, bueno, eu entendo que os acordos estes son os que vamos a, inda que retiremos, vai ser a que vamos a adoptar. Alguna intervención máis? É por non ligar máis a... non sei se vai ligar máis. É que acordar que imos a poner a pedida de unha subvención e que estamos ao dereito de pedirla para isto para que lles dé a gana, cando ven a línea de subvencións. Nós non podemos... Quero dicir, vale, eu apoio, pero se non a piden, por moito que os apoie, tal, quero dicir que é o dereito deles de pedir, igual que se eu estou nunha entidade, e o de poñer a disposición, xa decimos que eso é que, quero dicir que estes 2 acordos que estamos adoptando aquí tamén son un pouco absurdos, non? Porque non estamos facendo nada que non podan eles facer xa sin que nos adoptemos estes acordos. É dicir, nós non podemos traer unha moción a pleno e dicir aquí non vamos a apoiar unha entidade para que pida subvención. Quero dicir que é un pouco, a mí que se construa unha nova pista de chave nas instalacións deportivas, a mí pareceme ben, igual que outras cousas que se fagan ali. Quero dicir, con eso non teño ningún problema e, vamos, que se faga o que se teña que facer ali, quero dicir, as infraestructuras que se teñan que facer e que sexan usadas, vamos, sobre todo. E po demais é que non teño claro, pero eu creo que era mellor intentar, é a miña opinión, eu non teño problema, nós retiramos a nosa moción, se é necesario. Eu sigo pensando que hai formas para poder botar unha má cando hai unha instalación dese tipo que está usada por unha entidade pública sin ánimo de lucro, que hai fórmulas para poder
para poder actuar, si queremos, botándoles unha man, produción. Eu penso que se pode facer, non? Dende aquí... Perdón, Martín. Sí. Sí. A ver, simplemente, eu volvo a repetir, non é lógico chegar ao pleno sin ter falado o que parece, sin ter falado co clube afectado, por tanto, que eles non saben absolutamente nada do Concello a día de hoxe, non son de plenos, e por eso pedín un receso. Eu creo que o mínimo é retirar todo e sentarnos a falar con eles, sexan este tipo de cuestións as que abordemos ou outras, porque si é certo que igual non pode ser outras, pero tamén é certo que todo o que plantexamos aquí xa existe. O sea, a línea de subvención xa existe, cando queiran, poñer a disposición as instalacións públicas xa existe tamén, e solicitar o apoio para a construcción da nova instalación. Evidentemente non vai ter o desacordo de ningún grupo da oposición nesta cuestión. Por tanto, eu creo que os acordos non teñen nada de excepcionalidade. Nunha situación de excepcionalidade se buscan solucións de excepcionalidade, non solucións que xa están dentro do trámite administrativo normal. Por tanto, o mínimo, eu creo, pero evidentemente, pois fará o que quera o goberno que ten maioría absoluta, é retirar isto, falar con eles e logo tomar unha decisión conxunta. Creo que é o mínimo, pero é a minha posición. A ver, nos entendemos que se presentou unha moción de urxencia será porque o sento o tema. Entón, eu creo que vamos a aprobar as mocións e despois falaremos con eles. Estamos falando unha previsión para 2017-2018. Xa urxente tampouco é. Urxente é actuar na instalación. Sí, pero sabedes... Claro, pero sabedes... Non, eles poden reparar a pista e despois se dará unha subvención a través de entidade deportiva. Poden repararla e despois dar a subvención. Ora, o que non entendo se é tan urxente porque queredes retirar as mocións. Que nós estamos intentando aquí habilitar, porque ao mellor eles toman a decisión ante a próxima construcción do campo de fútbol e tener que suprimir ali a pista da chave, ao mellor eles toman a decisión que para a temporada que ven van a xogar en calquera das pistas que teñen. Pero sí que hai que ser consciente que a construcción do novo campo de fútbol elimina ese espacio, co cual a previsión nosa é prácticamente licitar a construcción do campo de fútbol no segundo semestre. Entón, hai que valorar, facemos a inversión por un ano ou facemos o plantexamento un pouco que dio o Concello, facer unha nova pista, unha nova instalación e que podades temporalmente xogar en calqueira das pistas que hai, que estades no vosso dereito. Eu creo que isto é un tema, nos damos as posibilidades, pero un tema que tedes que plantexar. Unha subvención para o uso dun ano ou xa plantexar un proxecto a maiores de futuro, en coordinación con vos, que faledes, falamos de ubicación, dos tipos de instalacións. Eu creo que iso é importante, porque o que digo un pouco, que pide o bloque facer unha axuda ahora, cando é tedes a obligación despois de justificar que vades a manter esa instalación 5 anos, e non vai ser factible, co cual a subvención nominativa se podería dar, pero despois, se non justificades, habría que reintegrala. Eu creo que hai que falar nese sentido con proxectos de futuros que nos podan axudar a todos. Sí, pero bueno, a ver, claro, entendemos que eles teñen un seguro, entendemos que como entidade deportiva eles teñen un seguro, bueno, terá que ser o seguro que lle reclame o que é o tema, porque non é a propietaria terá finca, pero claro, eles teñen que acreditar a titularidade da propiedade e o seguro que teñen. E logo, cando decíades, porque adoptar o compromiso de que se vai a un campo, a día de hoxe o Concello fixo 400 notificacións a particulares, 400 notificacións. O Departamento de Medio Ambiente fixo 400 notificacións para a limpieza das fincas aos propietarios. Básicamente, un 90% dos propietarios limpan. Eu creo que sí, se quería ser, sí. Se fixo a notificación. Claro, se fixo a notificación. Outra cousa é que é verdade que hai un 10% de propietarios
vamos a decilos así, pode ser que algún sexa descoñecido e logo hai unha parte pequena que non quere limpiar. Entón, a través de disciplina urbanística hai que requerirles a veces o trámite para un pouco facelo e, bueno, se ao final non limpia ten que facer o Concello. Hai que apelar tamén a responsabilidade, sobre todo dos propietarios onde hai fincas, neste caso urbanas, ao lado das casas, que é o perigo, pero eu entendo que eles poden reclamar ao propietario da finca, sobre todo o seguro que teñan eles da actividade, pois un pouco reclamarles eses gastos. O máis probable é que o seguro lles pague, en ese sentido. Quería facer unha reflexión máis. A que non fica música, pero se que tampouco se intenta aplicar a legislación fora do lugar. Aquí o que está clasificado como suelo rústico apto para urbanizar, e mentre tanto nos urbaniza suelo rústico, o régimen de aplicación rústico. Ali cualquier persona podía ter un trigal arde, listo, si o puede. Entonces tampouco nos relacionamos moito de vestidores, non estamos falando dun suelo urbano, un consolidado non consolidado urbano, non estamos falando de suelo, Vamos a ter unha actuación urbanística porque é un suelo rústico apto para urbanizar. Entón, claro, eu penso que a finca antena non incumpría nos que son os criterios de suelo rústico de tierra. Entón, por que temos notificación de Porque se fai a todas as casas, claro, eso estaba facendo bien o Departamento de Medio Ambiente, porque se fai a todas as fincas comunidades co urbano. Para que se diga unha cousa é obligar a persona a ter a casa limpia, xa máis por tema de salubridade, de ratas, de que sea que non se brillar, non de que vir o vamos a brillar. A que aquel señor, donde esa finca, o seu carácter rústico, pode ter cualquier plantación. Cualquier plantación, o trigo, un particular, un cebado, cultivo, a seca, árbol. A maleza tamén, pero bueno, podría ter. Tampouco é unha cousa de, olha, pues abriu, e creer, me aquilo lá, se abriu e xurumo, unha da suerte que queimou a instalación, pero tampouco falamos aquí, e creemos daños menos de que se meten cando os miramos a regla. Tampouco é unha cousa de decir, olha, fixemos un gran desastre, ou 3.000, pero non é unha cousa de decir, olha, se aquí ahora acabamos de queimar Aí haberá que pedirle, pois, nese caso, pois, responsabilidades ao que o propietario da finca. Eu creo que deberíades facer uso do seguro. Tede seguro de instalación, e que o seguro lo paga, nese sentido. Entonces, entendemos que, a ver, se hai unha instalación deles con un seguro, será o seguro que se paga a cargo desa reparación. Indistintamente deso, se queredes pedir unha subvención para mellorar a instalación, se pode pedir, pero creo que deberíamos ir un paso máis nese sentido, falar da programación e ubicación da nova pista en condicións, pois esa, pois a terreos municipais, hai que sí, eso sí que, eso non hai ningún problema. Vamos a seguir a concepto. Non vamos a ver o segundo reclamado propietario, vamos a explicar ese directamente, realizando o discurso máis usuarios, e tres, vamos a ter a solución. Despois, creo que é necesario, nós, sendo que queda, nos sentamos no futuro para ver unha instalación deportiva, evidentemente, nós temos que entrar a utilizar a futura instalación. Nós, e todos os vecinos da nosa dirección, todos, creo que é para facilitar un pouco, estamos aquí enroscando unha cousa que é tan grave, manteremos. Non se esquecer, os vecinos tenen que sentarse tanto o goberno como a oposición, manteremos, a ver, nós tamén pensa que estamos no que é a aprobación do plan sectorial. Porque con nós aparece plan. Claro, non, o plan xa está aprobado. Ora queda, faremos así, vamos a manter as reunións co equipo de fútbol de Pastoriza para definirse exactamente o proxecto constructivo do que é o campo de fútbol. O campo de fútbol conleva tamén a construcción dun graderío importante con instalacións xusto o mellor nunha zoa aledaña, ou mellor reducindo un pouco a unha parte de graderío, poderíamos ubicar a instalación da pista da Chave. Sobre todo pola trayectoria de que fixemos 4 esta legislatura, máis unha máis que se vai facer, entón xa estamos sobre todo xa temos bastante experiencia nas construccións das pistas da Chave, e eu creo que se pode amoldar as instalacións que se poden facer ali no campo de fútbol, pero faremos esa reunión a 3 bandas: Concello, os directivos do Club de Fútbol de Pastoriza e vos. Pero indistintamente eu creo que a moción hai que neste sentido apoiala para xa aprobar directamente esa posibilidade de facer un novo campo de pista de Chave en Pastoriza.
que a moción non aporta nada que non é o mismo aporta porque non aporta. A ver, nosotros, con todos los respetos, nosotros la nuestra la vamos a votar y cada uno que decida lo que quiera. No entramos en el debate, pasa lo mismo que algunas mociones presentadas por la oposición, si aportan o no aportan. Nosotros, como nos dijisteis vosotros también en algún pleno, que solicitamos también la retirada, que la ibais a votar, nosotros la vamos a votar, porque además es que es totalmente, no perjudica a nadie y beneficia a todo el mundo. Yo creo que la moción presentada por el Partido Popular realmente beneficia al desarrollo futuro de lo que es la instalación del equipo de Chave, sobre todo el futuro. No vamos a hablar del presente, vamos a hablar del futuro de una instalación digna y una instalación con equipamientos y servicios al lado de una gran instalación de campo de fútbol y complementar todas esas actividades. Yo creo que es positivo. Por eso es solicitar a todos los miembros de la corporación apoyar la construcción de una nueva instalación de pista de chave pastoriza nos terrenos da nova infraestructura deportiva. Eu creo que é un punto que non perxudica a ninguén. Bueno, procedemos a votación. Silvia, votamos a túa primeiro. Votos a favor da moción presentada por o Bloque Nacionalista? Abstencións? En contra? Facemos a votación da moción presentada polo Partido Popular. Votos a favor da moción presentada polo Partido Popular? Abstencións? Bueno. No, y el bloque. Sí, abstención del PSOE. Eso es estuvo en las dos. No, el BNG a favor de las dos, TEG a favor de las dos, PSOE de abstención y nosotros en contra de la abstención. Bueno, construiremos una nueva pista. Fuera. Sí. Bueno, lo que sí, fuera de... Es un pequeño comentario que ya sobre todo con las instalaciones que hay ya podemos hacer una muy buena liga de chave, que ahora ya hay, pero incluso una participación dentro de lo que es los clubs de Arteixo. La verdad que bueno, funciona estupendamente y la verdad que hay equipos que son muy buenos y seguir potenciando lo que es esa actividad. Hay otra moción de urgencia presentada por el Partido Socialista. Procedemos a ratificar la urgencia. ¿Votos a favor de la urgencia? Martín. Sí, evidentemente a urgencia, señor secretario, ben motivada porque este vertido ao cal facemos referencia sucedeu en datas, pois, fai poucas datas e, por tanto, non tivemos ocasión de poder traer esta moción por los conductos oficiais e, por tanto, a urgencia é motivada precisamente pola circunstancia especial que sucedeu na semana pasada con respecto a un novo vertido que efectúa alguén en torno do río Bolaños e que fai que a praia do Rañal a media tarde estuvera un olor a produto químico insoportable e moitos peixes falecidos ou outros falecendo na tarde dese día. Estou falando non de uns poucos de peixes, sino centos e centos de peixes que eu mesmo puiden observar que estaban agonizando. E a preocupación, sobre todo, porque evidentemente espero que a investigación, tanto do Seprona como da Aguas de Galicia, avance, sexa dura, moi dura, con aqueles que fan este tipo de vertidos. Eu creo que nós deberíamos de poñer algo máis encima da mesa con relación a un problema que temos gordo tamén, incluso de saúde pública, posto que estamos falando dunha instalación na que todos somos coñecedores de que son usuarios, unha gran parte, por non decir a maior parte,
dos veciños con familias de Arteixo, xa que probablemente é unha das únicas praias que ten un semi-acceso peatonal e, polo tanto, debe ser das poucas praias que dentro do casco se pode acceder hasta a súa ubicación. Só temos que observar o gran número de familias con nenos pequenos que acuden a esta instalación. É ben certo que está sinalizado, incluso se resinalizou no que é na ría que verte sobre a praia, pois non está permitido o baño, pero tamén é certo que unha situación deste estilo nun día no cual estuvera chea de xente á praia podría causar tamén danos ou problemas á nosa población infantil e tamén á adulta. Por lo tanto, nos que ponemos encima da mesa para valorar, e creo que deberíamos de tomar algún tipo de medidas, é fortalecer a inspección e o control que se fai precisamente do entorno do río Bolaños, que pasa tanto por Loureira como polo casco urbano como polo polígono industrial de Sabón. Evidentemente a capacidade ou a posibilidade de que poda haber algún vertido é importante, pasando por cerca de certas infraestructuras que poden, ou empresas que poden levar a cabo estes vertidos. Eu creo que deberíamos fortalecerlo e, polo tanto, creo que poñer os mecanismos oportunos para hacer algún tipo de control sería oportuno. Creo que non nos podemos permitir seguir estando ao albur de que outro día pase isto e que sexa un día concurrido e que logo teñamos unha situación de intoxicación masiva ou problemas na piel dos nenos ou outro tipo de problemas que creo que podría ser grave. Deixo encima da mesa e creo que a moción é aliviar nese sentido, só pide estudiar a implantación de novos mecanismos para o control continuo dos posibles vertidos no cauce do río Bolaños a seu paso polo noso casco polígono. Nada máis. Nos imos apoiar esta moción basicamente pola preocupación que nos ocasionou tamén ver outro día ver vídeos da morte de todos estes peixes e a futura contaminación máis grave que pode haber, e recalcar a pregunta que fixemos na comisión que houve o día seguinte deste vertido. Vostedes non coñecían a situación e ali tamén na propia comisión manifestamos que nos parecía increíble que o Seprona non lles dera traslado desta situación, e queremos saber, ainda que nos medios de comunicación onte ou antonte se decía que había unha investigación por parte do Seprona e Augas de Galicia, se a día de hoxe teñen algunha información dos responsables deste vertido, e pedirlles ou solicitarlles que no momento que teñan calquera tipo de información que nos la faciliten vía telefónica ou incluso nas propias xuntas de voceiros que haberá. Pola nosa parte, nada máis, simplemente decir que reiteramos o noso apoio á moción presentada polos compañeros do Partido Socialista. Moitas gracias. Sí, a ver, a mí gustaríame chamar a atención sobre varias cuestións, non? Ainda que aquí se centra o tema no vertido que houve no río Bolaños outro día, que non é puntual, porque xa ten habido algúns outros. Nos últimos anos é certo que medrou así un pouco a sensibilidade polo medio entre a poboación en xeral, mas eu non noto eso na maioría dos gobernos locais, autonómicos, etc. Eu gustaríame que se sensibilizara ou que buscáramos un pouco máis de medidas de control sobre o medio, porque é onde vivimos ao final. Aquí temos falado moitísimas veces nas sesións plenarias, e eu non sei se se chegou a comprobar ou non, dos problemas que hai no entorno do polígono de Sabón polo tema dos cheiros a produtos químicos, que creo que xa falei 2 ou 3 veces nesta sesión plenaria. E que foi unha queixa que trasladaron no seu momento, e estaba aquí Xavier, que foi concelleiro aquel día, cando se falou dese tema, que dixo que efectivamente era certo. Un día comentamos aquí tamén o tema das descargas de gran e do almacenamento dos granés sólidos que se está facendo no polígono de Sabón sin saber con que medidas de seguridade e se esas naves cumpren ou non todos os parámetros de seguridade que teñen que cumprir ese tipo de instalacións. Vimos que houve un problema que tuvo que actuar durante varias semanas o Parque Comarcal de Bombeiros por un incendio que houve nunha desas naves de gran. Iso ten que ter unhas condicións de seguridade importantes, unhas condicións medioambientales importantes. Aquí ninguén do goberno municipal nos deu
resposta a si esas instalacións están cumprindo ou non, por exemplo. Outro día un vertido importante tamén que foi detectado e trasladado, quero dicir, que eu creo que hai que agilizar moitísimo máis e hai que poner máis medidas de control. É increíble que un concello con tantísima industria pesada, con un paso de tráfico moi importante, non teña feito un mapa de contaminación, por exemplo, para saber onde ir actuando e con que criterios ir actuando e traballar con esas empresas efectivamente para poder mellorar tamén a calidade ambiental, mínica, de ruídos que hai no concello, porque non se trata só de problemas puntuales como este que pasou outro día, que é grave e é importante, e é máis grave ainda efectivamente que o goberno municipal se enteirase outro día, porque se lles fixo nunha comisión informativa. A mí iso tamén me parece cando menos preocupante, non? E a maiores deste tema, eu chamaría moito a atención sobre facer un mapa de contaminación importante. Tuvemos moitos problemas co tema das grandes infraestructuras que se están facendo, nos núcleos de poboación vai a seguir habendo moitísimos problemas, porque vai haber infraestructuras moi grandes e moito paso de tráfico tamén pesado. Por lo tanto, eu creo que é necesario que o Concello actúe en colaboración tamén en coordinación coa Xunta e con todas esas empresas, incluso sensibilizando tamén, porque non a poboación, que eu creo que é importante, non? E por último, unha cuestión que xa falamos aquí outro día tamén, pero a mí gustaríame dar de traslado público, non? Que é a falta de persoal e falta de medios que hai no cuartel da Garda Civil. E iso foi un comentario que se fixo outro día. Aquí hai xente que chama ao Seprona e non é por... non estou dicindo que sexa por unha mala diligencia deles, é porque non ten capacidade nin persoal nin material para actuar. Non se pode estar chamando ao cuartel da Garda Civil durante 4 ou 5 veces ao longo do día que non che colla ninguén e que logo ao final do día eles vexan a chamada e xa devolvan, ou que tarden varias semanas ou unha semana en ir cando os chamas a algún punto porque non ten medios persoais nin materiais para actuar. Entón, eu creo que iso é intencionado. E sinto decirlo así, pero pareceme que é intencionado. Cando se trata dun concello tan importante que non atenden só a este concello, atenden moitísimo máis. E eu, seguramente aquí haberá membros do goberno local que teñan coñecemento de máis deficiencias que ten ese cuartel, pero tenas e moi importantes. E agora estamos falando do medio ambiente, pero poderíamos falar de outro tipo de actuacións as que non se chegan tampouco, non? De seguridade. Entón, eu creo que é importante deixar en riba da mesa, trasladar que é necesario reforzar ese servizo, que é importante reforzalo e que, dende logo, terán que habilitar formas para que non teñas que estar chamando todo o día por teléfono sin que che poidan contestar porque non hai ninguén ali porque teñen que ir a facer o traballo fora da propia instalación. Pero eu sí que convidaría, e espero que non quede dende logo aquí en unhas boas palabras, sino que se toma actuación, porque aquí xa temos falado tamén da mobilidade e logo eso todo queda en intención se non se fai, non? En que se ten que facer un mapa de contaminación con un cronograma claro de onde están os problemas que temos, onde están as cousas ben, onde hai que actuar, como hai que actuar e en colaboración con que non hai que facer. E faise moi urxente. Gracias. Bos días a todo o mundo. O tema dos vertidos é algo que levamos desde Augas moi a rajatabla. Intentamos que cada vez teñamos menos vertidos. Probablemente o vertido cero non exista, é casi imposible de facer. Con respecto ao vertido do Rañal, sabemos que está en investigación, foi chamado tamén personal de Augas a declarar a Guardia Civil o sábado, en concreto. Sabemos que está en investigación. De momento non nos ten aclarado nada. Non obstante, decir que o noso compromiso co medio ambiente é intentar minimizar. Eu quería apuntar, apoiamos a moción de Martín, pero quería apuntar unha parte que xa se falou, como sabedes, outro día veu o director xeral da empresa de Arbens, que é unha empresa supermunicipal, público, capital público, onde xa se debate a creación desa policía de inspección que atenda a todos os concellos precisamente para estes temas, para os vertidos. Hai actuacións tamén, como temos plantexados aquí en unha ordenanza de vertidos, onde ahora, por exemplo, todas as empresas do polígono de Sabón, que ainda que contasen con autorización de vertido, teñen que volver a solicitala a raíz da nova vertido, que estamos tramitando novas autorizacións de vertidos, de acordo con os novos parámetros. É dicir, o noso control está, creemos tamén que temos unha falta de medios a nivel municipal e por iso creo que poderíamos trasladar a través deste acordo de pleno a instar ao Consello de Administración de Arbens a dar os pasos para crear esta policía supramunicipal que poida
unificar, porque ao final recordemos que todo isto ten que ir a unha depuradora. Nós necesitamos o permiso de Darbens para utilizar, co cual serían eles ao final os que terían esa labor de inspección de cara a que todo o proceso biolóxico do vertido en tema normal estaría. Cando teñamos alguna noticia do vertido ou sigan adiante as investigacións, poñémonos en contacto. Non temos moito máis que dicir, simplemente o compromiso desde augas, desde o sistema de alcantarillado co Concello. Agora vanse instalar, tuvemos que parar precisamente a instalación das novas bombas do bombeo de Rañal hasta que pasara a época de playa, están contratadas tamén as bombas de sabón, do bombeo de sabón, e tamén está solicitada a Diputación o cambio de partida no traspaso período para modificar ese vertido no que ese bombeo no cual outro día tuvemos un vertido do envase que se refería a Silvia, que sabemos que a instalación estaba moi bella e xa temos tanto o proxecto como a solitude. Nada máis, simplemente o compromiso de transparencia cando haxa calquer problema. De todas formas, eu sei que a Xunta ten un mapa de arteixo de puntos de especial contaminación, de puntos de vigilancia que siguen eles e que lles obrigan ás empresas. Está publicado, está na página web da Dirección Xeral de Calidad Medioambiental e todo eso. De ahora, seguir traballando con eles tampouco hai ningún problema. Moitas gracias. Sí, agradecerlle ao Grupo de Goberno a sensibilidade de recoller a moción e comprometerse a facer algo máis con relación ao que está sucedendo e simplemente poñer encima da mesa eso, que non é suficiente o que temos, non é suficiente porque volvo a repetir que ante unha situación deste tipo sucedida un día determinado o Grupo de Goberno era descoñecedor do vertido, era descoñecedor da situación e ata o día da comisión na cual trouxe ese tema non o tiña localizado, por lo tanto algo está pasando e algo funciona mal con relación a non anticiparnos, a non ser rápidos, a non buscar precisamente estes posibles vertidos que ao mesmo tempo deberían de estar ben penalizados tanto pola Xunta de Galicia por augas que tamén por o Concello. Quizás temos que idear como modificar as ordenanzas para ser máis duros e exigir máis controles de vertido de augas e penalizacións no caso de que se leven a cabo este tipo de cuestións que creo que vou repetir son moi nefastas tanto para o medio ambiente como por suposto para a saúde pública, porque vou repetir que neste caso por eso ven a pleno estamos falando dunha paralla de moita xente moita xente, por lo tanto podemos facer cousas non desexables, por lo tanto todo o que sexa mellorar, todo o que sexa exigir, todo o que sexa penalizar, todo o que sexa investigar ese mapa de contaminación que xa se pedira no seu día tamén con relación tamén aos ruídos e outro tipo de cuestións e que outros concellos xa avanzaron neso, creo que deberíamos facer o posible para ter localizados os focos e precisamente onde poden estar os problemas e poder acudir rapidamente no caso do vertido que sexa, pero de todas formas agradecemos e colaboremos naquilo que sexa necesario para llevar este tipo de cuestións. Cando comentábamos o tema do polígono e, outros puntos que hai, pero sobre todo o polígono, esqueceu unha cousa, porque a min está ben comprometerse coas cousas e votar a favor e dizer que estás a facer unha moción, pero tamén me gustaría que logo se actuase, porque aquí adoptanse moitísimos acordos plenarios que logo non chegan a ningún punto, porque a veces queda ben votar a favor e logo non procedemos facendo nada, e temos algún exemplo nas últimas xuntas de goberno que se nos deron. Por certo, quero lembrar agora aquí, a propósito diso, que houve un compromiso por parte do goberno municipal de facer unha medición de ruídos no entorno de Uxes cando foi todo o tema das alegacións para o tren a Punta da Mosteira, cando estaba en exposición pública que se fixeron alegacións por parte dos grupos, dos concellos, dos colectivos e tal, houve un compromiso de que se ia facer por parte do Concello esas medicións e ainda non se realizou hoxe, ou a nos non nos consta, e gustaríame lembralo, xa que estamos e que se recolla en acta que se pide, que se faga, porque eu creo que, a veces falar non pode ser gratuito, senón que hai que o que se acorda nas sesións plenarias é importante e hai no que cumprir, en definitiva. Gracias. Simplemente gustaríame de cara ao Gordo Secretario, porque como son membro do Consello de Administración de Darbens, así me gustaría que se trasladase, por favor, porque cando veo aquí a Constitución, acordamos as competencias que lle dábamos, dicir que mostramos a nosa voluntade
de iniciar o proceso da creación deste servicio de vigilancia medioambiental para que desde o Concello podamos, ese Consello de Administración, poder dar e que fora asumido por todos os demais concellos. Culleredo, Oleiros, está falando do Consello de Administración e eu penso que sería un primer paso para poder iniciarnos a nosa discusión e a dotación dese medio. Está a Coruña, está Muscambre, está todo, e penso que estaríamos todos de acordo en poder crear este servicio de inspección propio para poder facernos o tema. Como sabedes, hai unha ordenanza que está aprobada por igual en todos os concellos, sabedes que está aprobada por a Xunta de Galicia, onde xa está cuantificado o régimen de sancións, está cuantificado o que son graves, leves, todo eso, e o que necesitamos é poñela a funcionar dun xeito moito máis áxil, digamos. Está, por un lado, o plan de control de vertidos que actúa de oficio ante unha denuncia, está o SEPRONA tamén que actúa, pero creemos que unha labor preventiva nosa de cara a incluso a dar as propias autorizacións e seguir as autorizacións de vertido que fan as empresas do polígono sería precisamente que o fixera o EDAR de Bens, que é a que ao final van os bombeos e o bombeo vai a depuradora. Eu que digo é, se podemos, incluímos nese punto de Martín e instamos ao Consello de Arbens a que cree os pasos de cara á creación dese servicio de vigilancia medioambiental que atenda a todos os concellos que forman parte do Arbens. Sí. Eu digo por... non teño unha opinión clara sobre iso e vou explicar aquí por qué. E explico moi gráficamente, non? E estamos vendo agora co problema da extinción de incendios, non? Resulta que aquí había unha empresa pública que se ocupaba diso, que era o SEAGA, non? Entón, chegou un momento en que se creou, en que se empezou a contratar menos personal para unha empresa pública que era o SEAGA, que tiña unhas condicións laborais e un número de xente. Tirouse de Traxa, que é outra empresa pública do Exército. Resulta que convenios cos concellos para que poidan contratar personal tamén para a extinción de incendios, incluso lles permiten que o fagan a través de empresas privadas. É dicir, que agora mesmo hai 5 organismos ou 6 diferentes para as labores de extinción de incendios que non están coordinados entre eles e non teñen as mesmas condicións laborais para o personal. E por que digo isto? Porque temos o SEPRONA, os vixilantes medioambientais nos concellos, a Policía Autonómica que tamén actúa en casos deste tipo. Eu digo, temos que crear algo maiores ou realmente o que habería que facer é dotar de medios o que xa temos e de persoal para que faga esas medidas de control? Porque, claro, crear un corpo de inspección, como se vai crear? Público, privado, depende. A ver, o que me refiro é, non será normal trasladarlle a EDAR de Bens e dende todas as institucións públicas a que o que temos o dotemos de medios, que teñan unhas condicións laborales como teñen que ter e que teñan medios materiales humanos como teñen que ter para facer todas esas labores? Ou queremos crear algo maiores para que tamén estean precario? É que esa é a miña pregunta. Entón, eu creo que é un tema que tamén deberíamos de reflexionar todos sobre que queremos facer por recurso. Porque se estamos creando chiringuitos por crear, para que logo non funcionen, claro, ahora temos o SEPRONA, que son funcionarios públicos da Garda Civil. Pero resulta que en Arteixo hai 3 persoas. E cando hai vacacións, cando hai baixas, cando hai non sei que, claro, é imposible. Claro, pero co mellor ten que haber máis persoal aí. E xa farían unha labor dese tipo. Non, creemos unha cousa máis, non? Sin saber moi ben o que... Eu creo que esas cousas hai que reflexionar bastante máis, bastante máis, que lanzaras así alegremente. Sí, simplemente decir que xa está reflexionando. E simplemente, a veces, quedar asombrado do propio desconocemento de como funciona a administración. O que estamos falando é que nós temos unha ordenanza, competencia municipal, donde temos que autorizar os vertidos das empresas, donde temos que facer un seguimento da analítica desas empresas. E nós temos unha participación nunha empresa 100% pública, que chaman EDAR Bens, que temos unha problemática idéntica aos concellos que forman parte de EDAR Bens. E o único que estou dicindo é mostrar o acordo para que se estudie ou se inicie ese proceso. E cando este estudiado e iniciado ese proceso, se nos traslada aos concellos, e esos concellos, como é hasta ahora, por unanimidade, estamos falando de todas as políticas que están no Consello en EDAR Bens, en todos os concellos, porque esta problemática falámonos a todos os membros do Concello de Administración de EDAR Bens, que non temos medios nos concellos para, entre outras cosas, estar autorizando os vertidos, que é competencia municipal, e facerlle seguimento. Como ben sabedes, e perdón por a extensión da miña intervención, obrigamos as empresas a ter unha arqueta exterior donde poder coller as mostras do vertido que fan. Está na ordenanza. Que fai ese recollido?
porque o plan de control de vertidos ou o Seprona actúan ante unha denuncia, ante unha reclamación, pero non temos unha obriga continua de facer ese seguimento, e o que estamos dicindo é que se faga ese seguimento. Nós neste momento no Concello de Arteixo non temos medios nin temos para poder facer ese seguimento. O que decimos é, se temos unha empresa pública, 100% pública, na cual participamos 5 concellos do contorno e temos unha problemática igual, busquemos a solución. Entonces, penso que todos os membros do Consello de Administración de Darbens estarían de acordo en mirar isto, porque xa foi falado. Penso que o director xeral xa ten un esquema esbozado, e o que estou dicindo é que se inicie ese proceso para que nos lo trasladen nós e nos lo debatamos, porque nesto xa temos avanzado. E é o que estou falando, porque son competencias distintas. Eso sería dicir, o que te dis, señora Seixas, é dicir, como se a APLU fora a quen der as licencias, como se os nosos técnicos non foran mirar as licencias, xa fora directamente a APLU, ou encima deso fora outro organismo. Cada un ten a súa función, está perfectamente definido e funcionan perfectamente. Augas de Galicia ten a súa función, co plan de control de vertidos, o Seprona ten a súa función perfectamente definida, pero sempre a través de denuncia. Pero nós temos unha función diaria, que non estamos exercendo a pesar de ter unha ordenanza. Temos unha función diaria que teríamos que facer, porque as empresas teríamos que establecer, e está así na ordenanza, un catálogo, un calendario de control de vertidos, precisamente para que non ocurran estas cousas, para poder levantar unha arqueta ordinariamente e ver se o que nos están votando é correcto ou non. E o que estamos dicindo é, en vez de facer eso, sacarnos un contrato ou tal, que fora unha cousa común a todos, porque entre outras cousas a ordenanza de vertidos é fundamental para otorgala o informe do EDAR de Bens, que é o sitio onde ten que ir todo, en principio. Toda a depuración leva a EDAR de Bens, ten encomendada. Pois esa mesma xente que le faga a labor preventiva. O que estou dicindo é iniciar o expediente de estudio, instar. Non estou dicindo que se aprobe, non estou dicindo que sea privado, público, tal. EDAR Bens é unha empresa 100% pública na cual participamos os concellos e que a data de hoxe estou orgulloso do seu funcionamento como membro do Consello de Administración. Moitas gracias. Sí, atendendo a solicitude do Concello do Partido Popular, evidentemente no noso grupo non vamos estar en contra das medidas ou das posibles medidas que se poden tomar con relación a fortalecer o control dos vertidos, pero se é certo unha cousa, quizás para ser máis exactos, non é só controlar o vertido e as analíticas que teñen que ter as empresas, que evidentemente é un traballo que igual les cede, os concellos les pode significar un traballo que é excesivo para a súa capacidade, que pode ser algo correcto, e, por lo tanto, creo que pode ser bom ter un sistema de inspección e control dos nosos vertidos en toda a comarca, todos aqueles que pertencemos a EDAR de Bens, pero neste caso eu quero chegar un poquinho máis alá, porque precisamente estes son os vertidos que non van nin ás arquetas, nin van a EDAR Bens, son os que van ao mar. Por tanto, son vertidos en moitos casos incontrolados e probablemente, incluso en algún caso, malintencionados precisamente para sacar de encima certas cuestións que poden ter encima. Por tanto, eu creo que esa policía tamén debería de inspeccionar ou facer unha labor tamén de control destes outros posibles vertidos e inspeccionar as zonas e acudir con rapidez ante unha situación deste estilo. E logo tamén, porque non, volvo a poñer encima da mesa, modificar as ordenanzas para ser sumamente duros con aquelas empresas que poden, ou particulares, se fose o caso, que poden levar a cabo este tipo de vertidos que, por repetir, poden ser dañinos e perjudiciais para a saúde pública. Eu creo que aí temos unha labor importante. É certo que Augas de Galicia e Xunta de Galicia leva unha política de inacción absoluta e mantén unhas rías completamente destrozadas, uns ríos que pasan polos povos e que ni sequera se poden ir para eles porque apestan, e, por lo tanto, debería levarse a cabo unha política moitísimo máis importante con relación ao control precisamente de por onde pasan os nosos cauces e o cuidado dos nosos cauces, porque precisamente eso debería de ser o importante para aqueles que estamos para salvaguardar os intereses dos cidadáns e do noso territorio, e non de outro tipo de cuestións que, vou repetir, o que teña a posibilidade de facer un vertido que faga as infraestructuras e que ponga os medios oportunos para controlar isto, precisamente, que isto non acabe no mar, como neste caso matando os peixes. Vou repetir, estamos de acordo que se inicie ese estudio, que se incorpore tamén, Pablo, que se inicie o estudio, que se apoie o inicio do estudio desa, como lle queda chamar, Servicio de Inspección de EDAR de Bens, e nada, tamén, evidentemente, no seu momento, por vía que sexa,
estaremos atentos a ver cales son as súas funcións e que realmente o que van a facer e que tipo de persoal e como se contrata e iso que irá posteriormente. Bueno, yo lo que sobre todo pediría primero un poquito de prudencia hasta que se acabe la investigación, en este caso tanto de Aguas de Galicia como Seprona, como de los propios técnicos municipales, ¿no? Hay que esperar al informe para saber si realmente los vertidos fueron provocados por alguna empresa. Hay que esperar. Yo creo que no podemos anticipar. Es verdad que si el informe constata en ese sentido que ha sido una empresa la que ha hecho los vertidos, que se actúe con total contundencia. Pero hay que ser prudentes. Y los técnicos municipales inmediatamente acudieron en coordinación con el Seprona y con Aguas de Galicia. Es verdad que la competencia sancionadora es de Aguas de Galicia, eso es muy importante, un poco dejarlo claro en ese sentido, porque sí que tiene que haber una coordinación entre caso de administraciones. Y por último decir que, bueno, pues la portavoz del bloque, Silvia, a veces se quejaba de los olores de Sagón. Toda la zona norte pues está sometida muchas veces a los distintos olores provocados tanto por la planta de residuos de Nostiano, que últimamente sí que hay una incidencia bastante importante, la propia Cheirona Sarval, que también siempre, dependiendo de la situación del viento y la acción importante también de la propia refinería, ¿no? Este tema, el tema de los olores, yo creo que es un tema, un problema que tenemos en todo Arteixo. Entonces yo creo que, bueno, pues habrá que establecer los mecanismos de control y de cuantificación y de contaminación que sean posibles. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Unanimidad. Sí. El punto número 6 es control dos órganos de goberno, dación de conta dos decretos e bandos ditados pola alcaldía e das xuntas de goberno local. Dadas as solucións que van de 1977, 2016 a 2192-2016, se da cuenta tamén de la Junta de Gobierno Local de 6 de julio de 2016 y del bando de la Alcaldía de Presidencia dictada con fecha 5 de agosto de 2016 sobre el censo electoral de cara a las próximas elecciones al Parlamento de Galicia. Y luego pasamos al apartado de ruegos y preguntas. Silvia. Sí. No, pero nosotros lo establecemos siempre por... Vale. Silvia, intervienes el primero. Mira, no, é unha pregunta, nada máis. Sí, Son unha serie de preguntas a respecto do tema da páxina web deste proxecto que había, que se chamaba Memorias de Arteixo, e metín aí polo medio tamén a oficina de turismo, porque creo que poden estar perfectamente relacionadas. A comezos do 2015 presentouse un proxecto denominado Memorias de Arteixo, unha iniciativa para recuperar a historia do municipio a través das fotografías. O proxecto foi presentado nos diferentes centros sociais que ten o Concello a día de hoxe. Prácticamente, na actualidade non hai actividade nin na páxina, nin no Facebook que se habilitou, e descoñecemos cando foi a última fotografía que se colgou. No Facebook sí que temos control, porque parece que foi en outubro de 2015, é dicir, fai máis de un ano. No BNG entendemos, e entendeuse así, ou transmitiuse así, que efectivamente era un proxecto para continuar, para quedar aí e para que se seguise actualizando. Non só ten esta iniciativa unha componente cultural, histórica ou de emotividade, evidentemente, senón que tamén é unha xanela aberta no plano turístico que eu creo que se debería de aproveitar. Entón, preguntei cales eran as condicións, ou pregunto cales son as condicións do contrato coa empresa a que se lle adxudicou o contrato, o prezo que tivo no seu momento, cal era a duración exacta e en que condicións habería que manter esas ferramentas que temos, quen é a persoa encargada da iniciativa a día de hoxe, se teñen previsto algunha iniciativa para revitalizar o proxecto,
Se teñen datos ao respecto do coñecemento da Oficina de Turismo de Arteixo e do número de visitantes ou da xente que se achega ou chama para coñecer o concello, é dicir, os datos estatísticos dos últimos meses, e quen atende a oficina cando a persoa que está ali habitualmente está de vacacións, é dicir, quen facilita a información ás persoas que se achegan até ali, non? Que persoa está adscrito a oficina? Gracias. 3 minutiños de lectura aos rogos e preguntas que presentamos neste grupo e que son de cuestións plantexadas polos propios veciños que están preocupados por diferentes historias. O primeiro rogo é con relación ao tema da situación do campo da Ceca do Incendio, que si ben é certo que a día de hoxe xa se comezou ca instalación do campo multixogo, que no momento de presentala non era así, no momento que fixemos este anuncio, e, por lo tanto, esa parte parece que se está solucionando. Si é certo que esta construcción deste campo de xogo, ou a reforma deste campo de xogo, tuvo múltiples queixas veciñais, primeiro por eliminación dun suposto parque de mascotas que os veciños dicían que estaba planificado un lugar pouco axeitado e o que o goberno renunciou. Despois vimos unha obra que deixou, ou por lo menos nós creemos que deixou a plaza en peor situación do que estaba antes de comezar, con unha infraestructura incómoda, que é pouco funcional e con múltiples perigos para os nenos que utilizan ese lugar de recreo. A nós nos chegaron queixas, incluso fotos e informes médicos de nenos que tuveron importantes lesións e xa se puxera máis de manifesto cando se construíra por esquinas. A configuración da plaza eu creo que non é axeitada para aquilo que se utiliza habitualmente, e logo os múltiples efectos constructivos que están a aparecer nunha obra que foi unha ejecución eu creo que bastante por lo menos estudiable, non? Eu creo que isto se fixo tarde, mal e con moita rapidez para ter unha instalación feita, unha promesa feita antes das eleccións, e agora estamos recollendo eso, e por lo tanto o que nos pedimos é que se falara cos veciños, que se fixera algún tipo de reunión, como xa fixemos cando se construiu, e que se levara a cabo unha reforma desta plaza precisamente para que habilitara zonas de sombra, para que habilitara zonas mellores para xogar os nenos e que non fose tan perigosa. Despois, con relación hai unhas preguntas sobre un tema que xa falamos ca concelleira de Educación con relación á problemática que hai co transporte escolar, neste caso con unha persoa determinada que utiliza este servicio e que o necesita por tema de conciliación e que pode ser ademais un espello para outro tipo de persoas que poden xurdir con esta situación. Sabemos que ano tras ano tanto a Xunta de Galicia como o Concello foi eliminando paradas do bus escolar. Recordo, a principios do anterior mandato, como hubo queixas, e de feito se mantuvo durante os anos as paradas que había no entorno do Iglesiario, na calle Independencia ou Reconquista, varias paradas que se foron reducindo, e agora vemos como se están eliminando outras como a que estamos a falar. Hai unha nai traballadora dunha empresa deste Concello que é usuaria da Escola Unitaria de Marín, que a utiliza precisamente por motivos de conciliación laboral e familiar. Utilizou durante varios anos este transporte que collía na Bloquera, ali en Candame, ata a Escola Unitaria, e agora se elimina dita parada. En principio non se lle dá unha alternativa sólida, non digo que non se lle dé, pero non se lle dá unha seguridade no sentido de que poda manter a súa conciliación familiar. Eu creo que, ademais, é un caso que é especialmente sensible, posto que é unha situación dun neno que está en situación de acollida, e, polo tanto, eu creo que os servicios sociais tamén deberían haber actuado precisamente para salvaguardar unha situación que eu creo que deberían de garantizar. O que nos preguntamos a concelleira por que se queda esta Suárez en un servicio de transporte escolar que disfrutou nos derrodeiros anos, creo que incluso 2 ou 3 anos, cal é o motivo da continua eliminación de paradas no noso territorio. Se temos colapsados, como é certo que temos colapsados con un alto grado de número de alumnos os centros do noso núcleo, nos xa sacamos este tema de como están as líneas do Ponte dos Brozos moi saturadas e moi por enriba do que realmente sería un funcionamento lógico do colegio, ou o número de alumnos que teñen en primaria nos 2 colexios tamén por encima do exigible.
como se están colapsados, pois se poden poñer máis trabas todavía a que certos nenos poidan acudir nas escolas unitarias do noso concello que deberían eu creo que neste caso pois debería de facerse o contrario. E logo preguntamos tamén se interviu o Departamento de Servicios Sociais neste caso, porque sí que a Xunta de Galicia estaba informada, que pasa cos servicios sociais para non problemática e exigir solucións para esta nai traballadora, e se llevanlle a garantir ao usuario o mantemento da praza de transporte escolar nesta parada para poder conciliar a súa vida familiar e laboral. E logo outra serie de preguntas que teñen que ver precisamente tamén co Departamento de Servicios Sociais ante unha problemática que puxemos encima da mesa todos os grupos da oposición en determinadas ocasións con relación ao que podía suceder coa eliminación do transporte adaptado a Arteixo, non fortalecer este servicio, convertilo en algo que era complementario, pero que en ningún caso podería deixar de suceder, non? E sobre todo ben derivado duns usuarios moi necesitados dun servicio de centro de día, que se desconcede un centro de día noutro concello, que teñen que ver como, a parte dos cartos que lle costa o centro de día, que non son evidentemente moi elevados, e nese sentido está ben, como se lles dice que para poder acudir todos os días a este centro de día teñen que pagar 40 euros diarios. Por lo tanto, alguén que me diga como pensionista pode asumir 800 euros ao mes para desplazar unha parte desta unidade familiar pois a un centro de día. Nos creemos que este departamento, despois de estar de indagar e de estar mirando un poquinho como está a situación, nos pensábamos que chegaba unha nova dirección neste departamento, unha nova dirección política, que se farían melloras no funcionamento precisamente dos servicios que ofertamos en noso concello, e o que nos atopamos precisamente probablemente unha parálise completa do seu departamento. Xa pasou máis dun ano de inicio de legislatura, por lo tanto xa se pode falar desto claramente. Non sabemos cante a xente, pero si sabemos que hai xente con horas concedidas de axuda a domicilio de prácticamente 2 anos e que todavía non se lle concedeu servicio de axuda a domicilio. E tampouco sabemos canta xente hai, canta xente se deu de alta e canta xente nova esperando pola situación tamén do comedor ou do servicio de transporte de comidas, que tamén creemos que hai xente que non o recibiu. Tampouco sabemos, creemos que o Concello, tanto que vendeu a Grupo Platillo das eleccións, queremos tamén, nos gustaría saber como está o tema do comedor social, que tanto venderon durante todo o mandato pasado e que seguimos esperando. Sobre todo, o que falamos é eso, que creo que erramos e avisamos co tema do transporte adaptado, e non perdemos un servicio que eu creo que era bo e esencial para os ciudadanos de Arteixo, porque non é só poder transportar esta xente, por exemplo, ao centro de Illa de Laracha ou de Carballo, sino que incluso moita xente estaría necesitada ao sair da súa casa poder, incluso no caso de que se les dese plaza nesta nova centro que se está facendo en Arteixo gracias ao grupo de Inditex, como poderían salir desa casa e chegar todos os días a este centro de día persoas que están en alto grado de dependencia. As preguntas son canta xente está en lista de espera no SAF, con horas de atención concedidas pola Xunta de Galicia, dende que data está en espera o máis antigo destes cidadáns, por que teñen paralizadas as altas neste servicio, canta xente teñen en lista de espera para o servicio de comedor a domicilio, dende que data está en espera o máis antigo destes cidadáns, por que teñen paralizadas as altas neste servicio, teñen previsto renovar en breve o material utilizado para o traslado e mantemento da comida servida, que é tamén un dos problemas que nos fixeron chegar, que o material no cual se transporta os alimentos está ahora mismo en un estado bastante malo, e, por lo tanto, debería facerse unha renovación importante, posto que, inda que a comida sexa bo, se chega nun material en mal estado, afecta moito a imaxe, as ganas dese alimento. Son conscientes do dano que supón para os grandes dependentes a eliminación do servicio de transporte adaptado, que solución ten o Departamento de Servicios Sociais para un caso como o que antes anunciei. Pode explicar de novo o sistema de axudas a mobilidade e o seu funcionamento? Pode a Administración local xestionar o uso destas axudas, organizar os beneficiarios e os prestadores de servicio público de taxi? Son conscientes das grandes consecuencias que podría ter un incurrimento dun servicio tras esta liña de axudas? Que iso tamén é unha das cuestións que nos deixan encima da mesa e que nos preocupa. Vostedes dá a sensación de que queren seguir funcionando con un servicio de transporte adaptado oculto detrás dunha liña de subvencións, e non pode ser así. Xa lle dixen durante todo o mandato pasado, por activa e por pasiva. Unha liña de subvencións entrega cartos aos cidadáns e os cidadáns xestionan os seus cartos como mellor les veñan gana. E o Concello non pode meterse no medio de como xestionan
estes cartos nin tampouco poden meterse no medio daqueles que exercen o servicio dentro da normativa aplicada. Non lles pode decir como teñen que levar a xente, nin lles pode decir canta xente teñen que levar. E creo que vostedes están xogando cun tema moi grave, porque nunha situación dunha posible denuncia poderíamos vernos afectados por unha situación grave. Creo que isto se puxo de manifesto, se comunicou en moitas xuntas de voceiros, en moitas comisións, falou incluso a interventora, e creo que vostedes están equivocándose precisamente en querer levar a cabo un servicio de transporte adaptado que eliminaron e que xa non se pode levar desa forma, que ten que levarse con a línea de subvencións, que nós estivemos de acordo que se levara a cabo, e por outra banda eliminaron un servicio que eu creo que era ampliamente bo precisamente para os grandes dependentes, que son os máis importantes, nos quales ten que darlle su último. Bo día. A ver, despois da primeira parte, fixos unha proposta de gasto no ano 2014 para a posta en marcha do proxecto, onde as accións a desenvolver eran a digitalización, a divulgación, coordinación e a comunicación. Incluía tamén a renovación do dominio e o aloxamento. Decirvos que o material está a recoller na oficina de turismo, onde se están digitalizando as fotos e poñéndoas nun archivo. A día de hoxe, non sei se o sabedes, pero estáse rematando a fusión de todas as páxinas do Concello e isto tamén está incluído. Por iso non está desvendo actividade dentro do que é a páxina de memorias. Respecto á oficina de turismo, estáse a facer un rexistro diario, onde se recollen as persoas que visitan a oficina, as persoas que os acompañan, a súa procedencia, o que demandan, a regularidade, e farás unha memoria a finales de ano que se vos facilitará. Como orientativo, no mes de xullo tuvemos alrededor de 400 persoas que visitaron a oficina. O persoal escrito á oficina a día de hoxe temos 2 técnicos e un técnico en prácticas. E como ben sabedes vos, a Diputación concedeunos unha subvención a finales de xullo e contratouse unha persoa, un técnico máis, o 12 de agosto, que está tamén desenvolvendo as súas labores na oficina. Creo que esta oficina está máis que completa, vamos, que nunca tuvo tanto personal adscrito, nin o horario que ten aberto tamén é durante toda a semana. Gracias. Bos días. Con respecto á pregunta do transporte, decir que se falou con servicios sociales pola pregunta esta. Servicios sociales neste tema pois non ten nada que ver, en concreto servicios sociales de Arteixo, xa que se trata dunha familia da Coruña. Entonces, servicios sociais supónse que atende a xente de Arteixo. En canto á situación dos transportes dos centros de Arteixo, estes centros xestionaos a Xunta de Galicia, están distribuídos por áreas de influencia e, aínda que as familias teñen a liberdade de elexir centro, saben que ou van ao centro que lles corresponde pola súa área de influencia ou senón, pois non teñen dereito ao transporte. As unitarias aquí non teñen servicio de transporte posto pola Xunta. Entonces, dende o Concello, para poñer en alza ou poñer en valor as unitarias, pois pónselles un servicio de transporte, pero que fai este transporte na súa área de influencia. Que pasa? Si quedan prazas libres, pois pódeselles ofrecer este transporte a familias aínda que non pertenzan a esa área de influencia. Posto neste caso desta familia, o que pasou é que se abriu o prazo para solicitar a praza e non solicitou, tiñan como tope o mes de xullo e non a solicitaron ata o mes de agosto.
cando xa estaba establecida unha ruta e que como non tiña ningún usuario na bloquera, pois non se contemplou esta parada. Por outra banda, a parada da bloquera corresponde ao Ponte dos Brozos. No Ponte dos Brozos, este neno que é de primeiro de primaria, hai 6 unidades de 23 nenos. Sabemos que o tope está en 25, podéndose ampliar en algún caso. Entonces, o neno tería plaza no Ponte dos Brozos. O que se lle comunicou por escrito é que ten que solicitar esta plaza, que ten que solicitar plaza na liña de transporte do Ponte dos Brozos, que é na bloquera, e se aínda así lle rechazan a utilización deste servicio, pois estudiaríase de novo o caso. E, bueno, pois nada máis, eu creo que queda claro a pregunta. Moitas gracias. Bos días a todos, a todas. En primeiro lugar, pois nada, recordarlle o tema das preguntas, que como sempre dicimos que se san cortas, concisas e demais, e isto parece máis ben, pois non sei que tipo de preguntas. Ainda así non lle estou a preguntar, non lle estou a preguntar. De todas as maneiras, como é un tema no que estamos a traballar todos os días, é un tema que sí nos preocupa moito, nos parece moi importante responder a estas preguntas, non? O que si me entristece moito é que realmente vostedes utilizan a demagoxia continuamente, sobre todo agora cando estamos en plena campaña electoral, que utilizan sempre os temas e os problemas sociais en plena campaña electoral. O que quero dicir é que o Departamento de Servicios Sociais está a traballar todos os días en estos temas, en todos os días en estos temas, e non só no que vostede menciona en estas preguntas, en tanto comedor, en tanto axuda a domicilio, en tanto o transporte, senón en realidade estamos a traballar en máis temas. Desde logo tamén lle pido prudencia en canto aos termos que vostedes utilizan, porque estamos a falar dos termos de absolutismo, de disminucións, de eliminacións, polo tanto, vamos a falar con criterio, vamos a ser un pouco prudentes, polo que tamén les pido un poquinho de respeto de cara a todos os traballadores do departamento que están a traballar todos os días para levar a cabo estes servizos. Que, tanto eliminación, en ningún momento se eliminou ningún servizo. E, por suposto, as familias que están a sufrir todo este tipo de problemáticas e que vostedes o volvan a sacar. En canto a pregunta por suposto, vexo que vostedes descoñecen o funcionamento do Departamento de Servicios Sociais, porque cando ustedes falan de paralización, cando vostedes falan de eliminación, desde logo, lles invito en calquer momento que vos lles veña ben a que visiten o Departamento de Servicios Sociais e se lle explica de primeira mão todo o que se está a prestar e as novas liñas de servicios que se abriron no ano 2016, porque hai programas novedosos que vexo que descoñecen. Polo tanto, lles invito a que veñan e lles explicamos con total claridade. E máis, a día de hoxe vexo que o Servizo de Transporte Adaptado, que a principios de ano levamos a cabo unhas bases, vexo que a día de hoxe ainda non o teñen claro. Polo tanto, nos reunimos cando queiran para que se lle explique, porque, home, levamos un ano desenrolando unhas bases e a día de hoxe non o teñen claro. Non o teñen claro, polo tanto, lles invito a explicarlle como funciona sen ningún problema. O servizo de axuda, o servizo de axuda no fogar, que consideramos que é un programa fundamental dentro do Departamento de Servicios Sociais para atender as persoas dependentes e que necesitan apoio nos seus domicilios, o contrato entrou en vigor, o novo contrato, o máis actualizado, entrou en vigor no ano 2015, vale?
con un presuposto de 797.892 euros. Estábamos a chegar a todas as familias que demandan este servizo, vale? No ano 2016, debido ao que vostedes comentan que hai unha demanda dos veciños por uso deste servicio, o que fixemos foi un incremento do 15% do contrato, que é o que nos permiten por lei. Incrementamos un 15% do presuposto, que iso implica 113.544 euros a maiores para poder cubrir as necesidades dos veciños. E máis, nos preocupa tanto esta problemática que estamos a traballar xa no contrato para o ano 2017, porque este contrato o que se fixo foi que serían 2 anos máis 2 prórrogas máis. Non vamos a prorrogar o contrato. Se vai analizar, se está analizando xa de novo as demandas que hai para incrementar o número de horas. Que pasa? É certo que aquí nos encontramos cunha non problemática, pero cunha dificultade en canto a Xunta de Galicia, a través da dependencia, fai un incremento e concede un número de horas ao Concello, que é o que ten que xestionar esas horas, e das que estamos obrigadas a xestionalas. Entón, a previsión de cara a ese contrato, pois é moi difícil. É moi difícil a hora de como estimamos para o novo contrato o número de horas que vai a conceder a Xunta de Galiza. Pero en esas estamos. Por lo tanto, o contrato de axuda no fogar sí se vai ampliar. Sí se vai ampliar de cara ao 2017. Xa se vai a contemplar nos presupostos do 2017. E máis tamén, o que son os técnicos, vostedes saben que estamos nun período vacacional que solicita vacacións. Pois durante o mes de agosto, a técnica responsable do servicio, que é o que o está a xestionar, pois disfrutou do mes de xullo das súas vacacións, ou non queren que disfruten das vacacións. Polo tanto, en o mes de agosto se incorpora e agora, na actualidade, está a xestionar todos os servicios. Estamos facendo un traslado dos usuarios do servizo básico que o finanza o Concello de Arteixo, que non é competencia municipal, e ainda así o Partido Popular de Arteixo aposta por este servizo e así se está a facer desde fai anos. Polo tanto, o que estamos a facer é complementar a axuda da dependencia. Entón, estamos facendo o traslado deses usuarios do básico á dependencia para que disfruten de máis horas os usuarios. E logo tenemos outras persoas que están decidindo que tipo de recurso queren. Inicialmente solicitaron a axuda no fogar, pero unha vez se reúnen e se entrevistan ca traballadora social, pois posiblemente que as condicións que lle corresponda, pois deciden outro. Entón hai que retomar ese PIA e hai que solicitar pois un acceso a unha residencia, un acceso ao centro de día, dependendo. En relación ao que decía Martín, de mandalos a un centro de Laracha, en este caso a familia decide que centro quere. A familia decide que centro de día quere ir. E a través, non sei se coñecen a legislación, pero ca nova legislación, un decreto que non saleu fai moito tempo, a través da Xunta de Galicia, ca lei de dependencia, os centros teñen que ofrecer o servizo de transporte adaptado para os seus usuarios. Centros de día, a xornada completa e tamén a media xornada. Polo tanto, os centros de día tamén teñen que cumplir cas súas obrigas. Eso en canto ao servizo de axuda no fogar. Si quero deixar claro que se van a ampliar as horas para o ano 2017. En canto ao comedor a domicilio, non temos ninguna persoa en lista de espera no comedor a domicilio que nos conste. Si vostedes coñecen algún caso, tamén lles invitamos a que pasen por o servizo de servizos sociais e se lle vai a xestionar. Na actualidade, a día de hoxe, non nos consta ninguna persoa en lista de espera. En canto ao material, en canto ao traslado de alimentación, estamos cumplindo perfectamente ca normativa vixente de calidade. É unha empresa, este contrato está mesmo no contrato de servicio de axuda a domicilio, temos horas destinadas tanto para o servicio de axuda no fogar como o comedor, é o mesmo contrato, e de feito ampliamos o servicio de comedor porque temos personal específico que está apoiando a cociña e o servicio de comedor na Baiuca, temos persoal específico que está facendo esa labor e, polo tanto, cumpre perfectamente cas condicións de calidade. Eu, pois, moi a menudo visito a cociña municipal, o sea, moi a menudo estou ca responsable de cociña. En calquer momento que hai alguna necesidade, se nos la traslada
e se solicita. De feito, o ano pasado, no 2015, fixemos unha inversión de menaxe de cociña precisamente por os utensilios nos que se leva a cabo a comida os domicilios, os tuppers, que están en acero inoxidable, totalmente herméticos, van nunhas neveiras totalmente acondicionadas e os vehículos están perfectamente acondicionados para trasladar alimentación. Polo tanto, estamos a cumprir, aínda así sempre mellorable, por suposto. De feito, temos previsto para o ano 2017 unha partida que se vai a destinar, porque sempre hai que mellorar as cousas, evidentemente, ou sempre hai algún tipo de incidencia. De feito, a modo anecdótico, lles conto, fai uns días nos rompeu unha roda do carro onde se traslada a cociña e nos preocupou moitísimo, porque ben, a fin de que facemos con esta comida ahora se non temos un carro para trasladala? Bueno, pois o xestionamos enseguida, porque os técnicos, a pesar de ser fin de semana, cando así o require o servicio, traballan, e se xestionou e se puso a funcionar o carro para poder sair a comida e chegar puntualmente a hora aos domicilios. Polo tanto, lles pido un poquinho de respeto de cara cando falan de tanto absolutismo, de tanta paralización, cando hai un grupo de 23 persoas traballando no departamento, directamente, en atención directa, no departamento de servizos sociales. Porque se sinten realmente, cando viron esta nota de prensa, cando viron os servizos sociais, pero non son eu, Martín, hai un equipo detrás que está a xestionar todo, todo o equipo. Entón, o que quero dicir con isto é que o comedor a domicilio, se tamén hai algunha problemática engadida ou necesidade de algún equipamento, non lo fan chegar para contemplarlo de cara ao presuposto de 2017 e se vai a ter en conta, sin dúbida, porque o que queremos é mellorar o servizo. E despois de cara, o servicio de transporte adaptado, desde logo vexo que non o teñen nada claro. Levamos funcionando con estas bases todo o ano e siguen tendo dúbidas ao respecto. Hai unhas bases publicadas que o especifican moi claramente o funcionamento. Moi claramente. No seu momento, a traballadora social se reuniu con todas as familias, lle fixo e lle explicou como iba a ser a nova modalidade, que ningún usuario se quedou sen o servicio de transporte adaptado en ningún momento, simplemente se cambiou a xestión do servizo. A xestión do servizo, que é moi importante dicilo. Para que? Pois para que sexa máis áxil. É un servicio moito máis personalizado. Gañamos tempo, o usuario non ten que pasar tempo nos recorridos que fai, porque vostede, Martín, está a dicir que o servicio de calidade que funcionaba ben era un transporte de 9 prazas para persoas grandes dependentes. Pero de que estamos a falar? Unha persoa gran dependente está encamada. Como nos podemos permitir que unha persoa este unha hora nun recorrido para ir ao hospital ou para ir ao centro de saúde ou para ir á peluquería? Desta maneira, o servicio de transporte o colle no domicilio e o leva ao seu destino, sin perder o tempo. E máis, os grandes dependentes teñen un servicio totalmente apropiado que son as ambulancias. Non nos podemos permitir levar nunha furgoneta de 9 plazas a un gran dependente. O sea que vamos a falar con moita prudencia e respetando un poquinho os dereitos das persoas dependentes. Vamos a falar con criterio. Yo lo que quiero es, ustedes hicieron las preguntas, déjenlas responder. Estoy contestando. Dios mío, se está diciendo su verdad, por favor, se está respondiendo. E logo, ademais de todo, déjenle responder, por favor. Ademais de todo, estas bases, o que estamos a falar, para que haxa unha política social, é que estamos, de alguna maneira, incidindo sobre todo na poboación de maior vulnerabilidade social. Eso é certo. O sea, unha familia, aquí penso que estamos todos de acordo, porque no seu momento se negociou, e tivemos en conta as propostas de Terra Galega en canto aos baremos económicos para establecer as axudas, as bases de axudas, estábamos todos de acordo e así se aprobaron que familias con un nivel económico que se o pode permitir non lle vamos a financiar, non vai haber un cofinanzamento. E aí estábamos todos de acordo. Entón, non entendo por que en campaña electoral volven a traer este tema. Polo tanto, e máis, volvo a reiterar, o servicio de mobilidade non é competencia municipal. Aínda así, o Partido Popular de Arteixo opta por este servizo. A Xunta de Galicia dispón de un servizo, a Xunta de Galicia dispón dun servizo do 065. No estés enfadado hoy, hombre, no sé por qué te enfadas. A Xunta de Galicia dispón
dispón dun servizo do 065... Sí, no canten, sobre, déjala responder. Por favor, déxeme falar, por favor, lle pido, logo, non estou a explicar, esta legislación, ademais, a Xunta de Galicia dispón dun servizo de transporte adaptado 065 que fai os servizos. Polo tanto, o PP de Arteixo, como non quere que os seus veciños se queden sen ningún servizo, pon en marcha estas axudas para dispor delas. E hai que poñelo en valor, e penso que vostedes deberían de apoialo. Temos un servicio totalmente personalizado que lle concedemos ao usuario 300 euros ao mes para que poda ir a calquer destino. Que concello dispón deste servizo? Estamos a falar dun presuposto solo de axudas á mobilidade de 120.000 euros ao ano. Polo tanto, isto penso que sí que hai que poñelo en valor. E xa para rematar, non me quero estender, os invito ao Departamento de Servizos Sociais para que coñezan o día a día, porque esa sí é a nosa labor, e para que coñezan o equipo que hai detrás de todo isto que está a labarar, porque indirectamente hai outros servizos, como pode ser contratación, como pode ser intervención, e que xa estamos a traballar en solucionar o contrato do Servizo de Axuda de Fogar, por exemplo, para poder cubrir todas as necesidades. Polo tanto, resumindo, non temos as listas de espera que vostedes están a dicir, aínda así, se vostedes tenen algún caso, por favor, remítanolo ao servizo para poñelo en marcha. E máis, outra cousiña, aquí nos falaban vostedes de un servizo encuberto. Quere dicirnos vostede que a publicación dunhas bases é un servizo encuberto? Que a publicación dun convenio o que se pode acoller calquer entidade é un servizo encuberto? Estuvo publicado e houve dúas entidades que se presentaron a firma dese convenio. A día de hoxe volvo a invitar a máis entidades a que se presenten a firma do convenio, que poden facelo en calquer momento, e así poderemos abrir o abanico de servizos ou de facilitar outro tipo de transporte aos beneficiarios. Espero que lle contestaran. Moitas grazas. Bueno, con respecto á obra do Campo da Cega, xa se ven en reiteradas ocasións aquí as preguntas. Simplemente dicir que no orzamento do ano que ven irá unha partida para meter xogos adaptados máis a idades. En concreto, crearánse dúas zonas de xogos, unha para rapaces maiores e outra rapaces que creemos que é a deficiencia que vai conter a zona. Xa contestei tamén anteriormente que queremos que a obra, e así consta nos informes que se lle deron a oposición no seu momento que nos pidieron, a obra cumple as normas de accesibilidade e seguridade. Silvia, tens un informe firmado polos directores de obra, máis telo. Informe telo, que non este de acordo con ele outra cousa, telo. Entonces, pues procederemos no orzamento do ano que ven para a reforma deso. Moitas gracias. Bueno, eu non estou de acordo con Martín cando di que o Campo da Cega está en peor situación que anteriormente, indistintamente de que podemos aceptar as distintas queixas vecinais, que entendemos que alguna poda haber, pero, bueno, polo menos xa se mellorou a condición de accesibilidade, que antes non había accesibilidade. Non se podía acceder, non cumplía exactamente o que a pendente das rampas que había ali. Eu entendo nese sentido que non é que este en peor situación, se ha mellorado a situación, sí que hai que a futura ampliación, porque vamos a duplicar todo o que é a zona de xogos dos nenos, posiblemente mover algunha das pérgolas para reubicarla en outro sitio, pero, bueno, non se pode dicir que está peor que antes. Se ha facilitado a accesibilidade ao propio pabellón deportivo de Meicende e tamén se ha facilitado a construcción duns aseos públicos tan demandados. Eu creo que sí que hai queixas veciñais, as aceptamos, estamos de acordo con elas, se podemos moderar algunhas situacións, aceptamos tamén polas peticións dos veciños quitar o tema do que a zona que queríamos habilitar e agora queremos hacer unha zona de biosaludables e, bueno, pues vamos a seguir traballando na mellora e, sobre todo, pues ir aceptando as peticións dos veciños. No tema das paradas do bus, bueno, nos de aquí decir que o Concello non reducir ninguna parada. No, pero quiero hacer un pequeño, solo quiero hacer un pequeño matiz, sí. Claro, no, contesto bien, pero sí que es verdad que no vamos a tener polémicas porque vamos a intentar acabar bien. La bloquera,
es la usuaria, la usuaria no utiliza la parada y la bloquea, utiliza la parada que hay enfrente a su centro de trabajo, que para en el arcén con un tema de inseguridad. Yo creo que eso también hay que analizarlo. Yo creo que eso es muy importante analizarlo. Y luego, muy pocos concellos tienen un transporte a unitarias como tiene el concello de Arteixo, que también hay que ponerlo en valor, ¿no? Y luego, Joa, Martín, yo creo que el tono en el que ha sido un poco, pedimos un poco de respeto también cuando hacen las intervenciones de los concejales. La problemática del SAD es una problemática que está en todos los concellos, incluso en concellos gobernados por el PSOE y por el Bloque. Sí, Culleredo tiene lista de esperas. Probablemente nosotros seamos uno de los concellos que tiene la cantidad económica más importante para invertir en el tema del servicio de asistencia a domicilio. El tema del transporte adaptado, ¿qué concello pone a disposición 120.000 euros para los vecinos y que cada usuario disponga de 300 euros al mes para utilizarlo? Bueno, pues llega un momento que está claro que en ese sentido no vamos a estar de acuerdo. Y luego hay una cosa que lo que decía, cuando se habla de una persona específica que va al centro de día de La Aracha, pues esperamos con la construcción del centro de día, que se lo agradecemos a la Fundación que haya aceptado nuestra petición de hacer una residencia y un centro de día del concello, que va a ser el primer centro de día y residencia pública, y esperamos que pueda ser usuario de ellos. Y luego, que lo vuelvo a decir en ese sentido, hay que, sobre todo, valorar el trabajo de los técnicos municipales. El Partido Socialista habla de, en ese sentido, dirección política. Nosotros hablamos de dirección técnica y tienen que ser los propios técnicos municipales los que un poco gestionen este servicio. ¿Que probablemente no le gusta al portavoz del PSOE lo que le respondemos? Probablemente no, pero la realidad y lo que pedimos, que muchas veces también nos lo dicen a nosotros, que dialogar o hablar, pues en este caso lo mismo. Cualquier problema del servicio de asistencia a domicilio, pónganse en contacto con los técnicos municipales y la concejala, cosa que no han hecho, que ustedes prefieren directamente hacer este ataque, hacer esta, no sabemos si es pregunta o moción, o no sabemos exactamente, no lo entendemos, y bueno, pues en vez de dialogar con la concejala y con los técnicos municipales que le expliquen la verdadera situación, ustedes pues oye, se dedican a hacer un ataque que creemos, en ese caso la intervención, y agradezco la intervención de la concejala, que ha sido una intervención muy clara, que en ese sentido, aunque no les guste a usted, pues hay cosas que sí, bueno. Bueno, vamos a acabar bien el pleno municipal. Sí. ¿Eh? Sí. Bueno, vamos a acabar el pleno municipal. Levantamos la sesión.